En mi casa la verdad que no pongo. Poníamos árbol de Navidad hace unos años, pero dejamos de ponerlo, la verdad. Todos los años, desde hace muchísimos años, siempre. Yo no sé las piezas que tendrá, pero a lo mejor 60 o 65 sí que tiene y le ponemos pues el verde y todas estas cosas. Pero ese é o debate estes días en moitas casas. Poñémolo Belén ou non? Pode parecer un costume do pasado, pero o certo é que a tradición manda en moitísimos fogares, ou ben coas figuras de sempre ou con versións máis modernas. Levanse os materiais cerámicos, o plástico, e hai moitos que prefiren reciclar ou facelos eles mesmos. Moitas horas de traballo para facelo á man, en madeira, figura a figura sen que falte detalle. Reciclar materiais é o principal nos beléns que dende hai 60 anos expoñen en a Fundación en Vigo. He visto botellas con blondas o lago de barro. Sempre busco algo distinto, algo distinto. Utilizamos materiais reciclables ou da natureza, pois como podedes ver, ten bellotas e logo pois utilizamos plásticos e demais. O belén tradicional é o que ten máis adeptos á hora de decorar os fogares. Apostan polo nacemento clásico e son poucos os que deciden innovar. Nos gusta el antiguo, el auténtico de toda la vida. El nuestro es tradicional y además tardamos en montarlo como una semana. Son figuras de antes, sí, que xa ainda tiñamos nos guardadas. Claro, pues un Belén tradicional clásico, con musgo, con sus muñecos, con sus reyes, con sus vaquitas, con su niño Jesús. Y el Belén son todo con muñecos, con pájaros, animales. Se hai unha tendencia que cala, o minimalismo, os beléns que ocupan pouco espazo e os que podemos colocar sen demasiado esforzo. É o que a xente non quere complicarse, entón quere levar aí o conxunto. E logo con figuras que son como rostros máis amables, non os rostros tan clásicos. Sexa do material que sexa, o belén segue sendo imprescindible para moitos no Nadal.